En Pontevedra, a preocupación pola evolución da pandemia da COVID-19 súmase o descontento coas medidas tomadas ata de agora. Desde aquela xuño hasta ahora, perdeuse de facer moitas cousas que eran imprescindibles para que non chegáramos á situación que chegamos agora, non? E teño que decir claramente, ademais, que se destrozou de alguna forma o sacrificio de miles e miles de persoas que estuveron confinados na súa casa, que perderon a actividade económica, etcétera, etcétera. Para Fernández Lores, as medidas son insuficientes, tímidas e incomprensibles. Non entende que o peche perimetral permita a partir do venres ás 3 da tarde a mobilidade por prácticamente toda a comarca pontevedresa. Eu non sei por que se toma esa decisión, porque dá a impresión de que canto máis perimetralmente estamos pechados, máis podemos movernos. Os que non... O sea, é increíble, non? O sea, este fin de semana podíamos movernos en 3 concellos, agora non podemos movernos máis, e teóricamente é unha medida restrictiva. Non é comprensible. Eu non son capaz de entender porque non podo ir a comer con unha persona a un restaurante e resulta que hai centos de personas nas entradas dos colexios, no transporte público ou traballando 20 personas en calquera reunión de traballo, non? Pontevedra comparte área de mobilidade con Poio. Aquí o alcalde asume as limitacións decididas para frear a curva e protexer as persoas. Unha oportunidade cree para apostar pola sanidade pública. É necesario de invertir e de apoiar o que son os sectores da sanidade. A sanidade pública nos últimos anos sofreu un deterioro e uns recortes importantísimos e agora nos colle nesta situación. Eu creo que é a hora xa de apostar por unha sanidade pública en condicións. Sobral tamén fai un chamamento á poboación e pide responsabilidade. Agora toca o inmediato, e o inmediato que estamos nunhas novas restriccións que queramos ou non temos que cumplir e deberíamos cumprilas e ser responsables con esta situación, tratar de evitar concentracións, evitar aglomeración de personas e respetar aquilo que nos indica e esperar que acerte.